No 2026 faranse 90 anos da Guerra Civil e dende a Mesa de Breogán estamos a preparar un rol en vivo do que aconteceu na cidade de Lugo. Para iso tomamos como base o libro Diario de Lugo 1936, editado pola Diputación de Lugo no ano 2024, que narra o diario que escribiu Ben Chosei durante a súa estancia en Lugo despois do golpe do 36. A idea xeral deste vivo que estamos a crear é ver e sentir como familias xerais da cidade se enfrentaron a estes días críticos da nosa historia. Para isto non só revisamos os libros que tratan o tema, senón que entramos na hemeroteca dos xornais que se publicaron pola provincia. E che interesa o tema, estás a tempo de apuntarte aos grupos de creación de contido para este rol en vivo ou ao programa de testeo antes de ofrecer as partidas ao público xeral. E para máis roles, partidas e eventos, síguenos nas nosas redes sociais